Pero que agora imos falar de literatura, é algo que solemos facer todos os martes, así que adiantamos e facémolo neste luns, ademais, moi propicio porque hai uns días, o pasado venres, presentábase na Capela de San Roque en Sada. Non sei se a segunda parte dun libro, preguntareille enseguida os seus autores, presentábase Meirás, un pazo para el caudillo. Os seus autores son Manuel Pérez Lorenzo, moi boas. Boas. E Carlos Babío. Moi boas, Carlos. Hola, Pablo. Bueno, dous coñecidos por todos vos. Entre outras cousas, porque con eles temos falado moito, entre outras cousas, porque vámelo permitir, eu diría que sen estas dúas persoas que me acompañan aquí no estudio, pois malamente hai algo máis de un ano teríamos entrado no Pazo de Meirás como un ben, como patrimonio público, como patrimonio de todos, porque o traballo que fixeron tanto Carlos como Manuel por recuperar o Pazo, por investigar todo o que aconteceu o Pazo, pois é a base fundamental, o sustento fundamental desa denuncia que fai o Estado contra os herdeiros do dictador e que finalmente remata con esa propiedade pública do Pazo, a lo menos nesa primeira instancia, que sabemos que pois, sigue recorrido toda esa cuestión judicial, aínda segue esa vía judicial, e de feito, aínda hai uns días escoitábamos a Manuel precisamente nos xulgados, non para falar da propiedade do Pazo como inmoble, senón das propiedades que hai dentro do inmoble, de todos eses bens. Claro, a primeira pregunta que vos fago é, isto non sei, como unha segunda parte, segundas partes sempre foron boas? Non exactamente. Cando publicamos Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, foi un libro que, bueno, comezou a ter certo recorrido, ademais naquel contexto da loita pola reivindicación do Pazo, non? E apareceu a demanda dun libro en castelán para que pudera ter difusión a nivel Estado. Nese período, é dicir, entre que sacamos este libro, que foi en 2017, os meses, anos seguintes, conseguimos, bueno, continuamos a investigación, conseguimos documentación nova, bastante relevante, a propia experiencia do xuízo tamén nos proporcionou información e entón decidimos non facer unha traducción do primeiro libro, senón facer un libro novo. Neste caso, pois, está en castelán para difundilo, xa digo, a nivel Estado, pero un libro novo que achegue aspectos que no primeiro pois están tratados de forma máis superficial. Carlos, como foi ese traballo de investigación? Porque eu recordo do xuizo, do primeiro xuizo, que foi toda unha lección de historia, puiden seguilo, claro, para contarlo aquí os ouvintes, pero puiden seguilo moi en detalle, e a verdade é que foi unha auténtica lección de historia en sí, todo o xuizo. Falastes ambos, ademais, das dificultades para acceder a moitos deses documentos, unha pequena pollita tamén a moitos dos concellos que non teñen realmente un arquivo profesionalizado, digamos. E agora ainda hai unha situación bastante mellor. Cando comenzamos a investigación, a situación era tremenda. A cuestión que te apuntas no xuicio está vinculado a, bueno, explicar porque o Estado, que ao final era a administración que demandaba a titularidade do Pazo de Meirás, tardara tantos anos. É dicir, pensamos que en 1975, que a morte do dictador, o Pazo transfírese ao día. Por certo, no novo libro explicamos como novidade por qué acontece iso, non? En 1975, 76 e 77. E non é hasta o ano 2020 que o Estado, bueno, a demanda a presenta no 19, non? Bueno, pois hasta o 19, porque o Estado tarda tanto, non? En presentar unha demanda. E está vinculada ao descoñecemento, o tapado e ben tapado que existía alrededor de todo o que tivo que ver os procesos de espolios que se deron no Pazo de Meirás, e como ti bien explicaches, pues, desde a Abogacía do Estado se nos pediu que explicáramos con detalle, bueno, as dificultades que hubo, en todo o proceso de investigación. Que recordo tamén deses días que un dos argumentos centrais dos abogados dos Franco era precisamente ese, a dilación en presentar a denuncia como un argumento de, bueno, o Estado non lle preocupou esta propiedade, porque agora era un dos argumentos de máis peso que manexaban os Franco. Bueno, ata agora non tivechedes ningún problema, por tanto, isto, pois, vos mesmos, por esa dilación no tempo, recoñecedes que o Pazo é noso. Sí, era un problema, evidentemente. Sabes que nos tempos judiciais a prescripción é un elemento fundamental que xogaba en contra da demanda do Pazo de Meirás. E iso, bueno, armouse na demanda tamén con unha explicación lógica de que bueno, que efectivamente pasábamos dun réxime dictatorial a un réxime democrático. O réxime democrático
os protagonistas, que, como te comentaba, decir, no libro explicamos con detalle como foi ese procedimento, os protagonistas da transferencia do Pazo en este caso, a viva do ditador, a Carmen Polo, prodúcese a través dos protagonistas que viñan expoliando e traballando e xestionando o Pazo de Meirás desde anos atrás, non? É dicir, os membros da Casa Civil de Su Excelencia, el Jefe del Estado, que era o ente que administraba o Pazo de Meirás, pasan subrogados a Casa Real Española, pasan subrogados como altos cargos de Patrimonio Nacional, e un deles, o que era o xefe da Casa Civil, Fernando Fuertes de Villavicencio, ademais, é un alto cargo, aparte de ser un alto cargo de Patrimonio Nacional, é o albacea de Franco, do testamento de Franco, non? O que ten que defender os intereses de Franco e da familia de Franco, non? E aí tes a explicación. É dicir, eso estaba tapado e ben tapado. É dicir, todo ese procedimento foi pensado, urdido polos Franco e polo entorno e a estrutura do franquismo, non? E tardamos moitos anos, claro, en desenvolver esa cuestión, porque, entre outras cousas, como comentábamos, por exemplo, nun xuicio, houve arquivos que foron fundamentais á hora de presentar a demanda e documentada, que non puxeron a disposición esa documentación hasta poucos anos antes da elaboración da demanda e do traballo de investigación do Pazo de Meirás. Por iso se dilatou tanto o tempo. Manuel, decías ao principio esa cuestión, bueno, de todo o que vos serviu o propio proceso judicial para escribir este libro, como decimos, non unha segunda parte, senón unha especie de adaptación e incluso ampliación do que xa escribirades, que rescatades tamén da túa propia experiencia de, evidentemente, poder entrar no Pazo e ver cos teus propios ollos aquelo do que tiñades falado. Sí, a ver, claro, poder analizar in situ, non, o Pazo, poder velo, eu creo que che dá unha perspectiva diferente de moitas cousas. Hai mantras que se foron repetindo no tempo, nas visitas, por exemplo, que se organizaban anteriormente baixo supervisión da propia familia Franco. Unha das cousas que se decían era que despois do incendio no Pazo non quedara apenas nada e que o Pazo que o restaurara e amoblara a familia Franco. Cando te metes dentro e comezas a analizar o mobiliario e a contrastalo con fotografías de época, ves que a inmensa maioría do que hai dentro estaba antes de 1975. As achegas da familia Franco foron moi limitadas, non? É dicir, que efectivamente entrar dentro e poder analizalo máis a fondo sí que achega información relevante. Mencionabas hai uns días nese xuizo polos bens mobles que están dentro do Pazo que non se poden desligar os obxectos do espazo, que o feito de desligar os obxectos que garda do propio espazo, o propio obxecto perde ese valor. Sí, e o espazo tamén, non? O espazo perde o seu potencial didáctico. O Pazo de Meirás ten un potencial tremendo para explicar a figura de Emilia Pardo Bazán, obviamente, que foi quen o construiu, pero ademais para explicar como funciona unha ditadura, como funciona un réxime dictatorial, non? Claro, se resulta que da casa de Emilia Pardo Bazán quitamos a mesa na que escribía Emilia Pardo Bazán, as cadeiras bordadas por Emilia Pardo Bazán e polas súas fillas, estamos restándolle unha parte inmensa do seu valor, non? Ou se do que foi a residencia oficial do xefe do Estado durante a ditadura quitamos a mesa de despacho na que Franco asinou decretos lei que permitiron nos últimos anos da dictadura executar a persoas por motivos políticos, coa carga simbólica que ten todo iso, pois estaremos restándolle unha parte importante do seu valor histórico e do seu potencial didáctico. Unha mesa descontextualizada é unha mesa. É unha mesa. A mesa na que escribe Emilia Pardo Bazán teño comentado, como esas en Wallapop da mesma época, as mercas por 200 euros. É así, moi parecidas, non? Claro, pois se convertiría niso. Ademais, tendo en conta que a día de hoxe todos eses bens mobles que hai no interior están aínda sen protexer pola Xunta, que non incouo a declaración de expediente Vic, o que implica que no momento en que saian pola porta a familia Franco pode facer con eles o que queira, porque non teñen ningún tipo de nivel de protección. Sí, o que comenta Vito é tremendo, porque existe unha protección social que o Pazo de Meirás está gañado e nin siquiera está gañado ben inmoble, porque iso está aínda... Pero no principio ainda sigue ese proceso judicial. Pero que respecto dos bens mobles haberá sentenza en breve. Xa quedou visto para a sentenza outro día, e a única administración das 5 administracións personadas na demanda sobre os bens mobles, a esa peza separada, por chamarlo de alguna maneira, é o Concello de Sada, que reclama todos os bens, cando menos, bueno, os que estaban en Meirás hasta 1975, non? O resto da administración, o Estado, que é a fundamental, porque a demandante, presenta un incidente de execución, a figura xurídica para reclamar os bens, sobre 133 bens que están, bueno, pues para
entendernos, os Franco entenden como bens móviles absolutamente todo. Por poner un exemplo, entenden a pista de tenis como ben móvil e reclaman, non? Ou a balustrada, un hórreo, reclaman absolutamente todo, non? E o que presenta o Estado, nese listado de 133 bens, son elementos que entenden que están ligados intrínsecamente ao edificio, non? E que non se pode, pois, por exemplo, o retablo da capela, ou que tamén o reclaman como ben moble, ou o sepulcro de Pardo Bazán. Pero os bens aos que se refería Lito, decir, a mesa donde Franco asinaba resolucións que tiñan que ver ca represión e cos abusos propios dunha ditadura, pois non a reclama o Estado, non? E pois a mesa de Pardo Bazán, as caderes de Pardo Bazán, non? E a Xunta non as protexe. E, polo tanto, é moi difícil que un xulgado poda darte a razón se ti non reclamas algo, ou a outra parte reclama, pouco futuro de protección pode ter esos elementos cando a administración que lle compete protexerlos non o fai, non? Aí, o que si vexo quizáis como algo positivo, non sei cal é a vosa opinión, como dúas persoas que ademais tedes participado ao longo destes meses, sobre todo o comezo, nesas visitas guiadas, ambos os dous como guías das propias visitas, algo que mencionabas ti agora, Carlos, o chip que cambiou a xente xa dá por feito que o Pazo é público. Quero dicir, así como era algo que parecía que non se discutía de, bueno, non, o Pazo é dos Franco, agora parece que é a inversa, que se dá por feito que o Pazo é público e aínda non é así. Como vedes esas visitas? Como sentichedes as visitas? Porque hai uns días aínda falábamos co alcalde de Sada que nos decían que se viran, bueno, desbordados por completo, non agardaban ese interese polas mesmas e que estaban completas prácticamente. Sí, a ver, eu, a raíz do que comentas, eu creo que houve aí un cambio de relato, non? É dicir, o relato inicial, que estaba moi instaurado, que o Pazo de Meras foi un regalo á familia Franco, que, polo tanto, eu creo que a día de hoxe non se sostén. Xa a nivel social, xa non a nivel historiográfico, non, que nunca tivo base, a nivel social. E iso mudou aínda máis desde o momento en que o Pazo efectivamente pasa a patrimonio público. Eu creo que é moi importante que a xente asuma efectivamente que o Pazo é un patrimonio público e que hai que defender o que agora mesmo é un patrimonio público, a falta dunha sentenza firme, non? Pero creo que sería dificilmente entendible unha regresión nese sentido. Que a sociedade costaríalle moito aceptar que agora mesmo o Pazo volvera a mans da familia Franco. Pero creo que tamén sería dificilmente entendible, por exemplo, que o Estado tivera que pagarlle agora mesmo a familia Franco unha compensación por os gastos nos que puido incorrer, non? É dicir, creo que as visitas, ao final, socializar ese espazo, que a xente entre dentro, que asuma como propio, serviron nese sentido, casi de democratizalo, non? De que a sociedade entre dentro, que asuma como algo propio, como algo que ten unha potencialidade enorme en moitos ámbitos, non? Xa digo, desde o punto de vista didáctico. Sí, porque quedan por definir os usos aí. Claro, quedan por aí. Aí haberá moito que dicir e que pensar, non? Xa digo, desde o punto de vista didáctico, pero tamén incluso desde o punto de vista turístico ou económico, non? É dicir, o Pazo ten unha potencialidade tremenda para a comarca e para Galicia. As visitas nese sentido foron interesantes e despois tiveron tamén unha dimensión simbólica que eu creo que non é menos importante. Esa primeira visita na que participan víctimas da ditadura e familiares de víctimas da ditadura, algo que comento moitas veces. Nesa primeira visita participa Flor Baena, irmá de Humberto Baena, que foi un dos últimos 5 asasinados políticos polo franquismo. Participa nunha visita na que percorremos a parte do interior que se pode percorrer de momento, que é limitada, o hall, pero ali estábamos a 10 metros do comedor no que se celebra o Consello de Ministros no ano 75, no que se aproba ese decreto Lei de Prevención da Violencia e do Terrorismo que permite asasinar a Humberto Baena. É dicir, coa carga que lle confire iso a ese edificio, non? A carga simbólica que lle dá. Entón, bueno, as visitas tamén tiveron esa dimensión simbólica que eu creo que é importante incluso para madurar como sociedade. As visitas que protagonizan as propias vítimas, Carlos entre elas. Sí, de feito, desde a Asociación Cultural Imanso de Picallo, que presentou outro día o noso libro, por certo, da que Lito é presidente, non? Eu tamén formo parte da Xunta Directiva, temos colaborado na organización de visitas específicas, porque efectivamente o Concello ten os seus guías que fan esas visitas, elaboran,
se encargan, digamos, de realizar as visitas un pouco pues, cas pautas que desde a Asociación Cultural e Mensual de Picario, incluso, bueno, pues, Lito fixo algún documento, non? Que fai o percorrido por Meirás, pero desde a asociación, desde Lito e meu, desde a experiencia que temos, desde a investigación, temos colaborado en organizar visitas específicas para cuestións memorialistas, non? En concreto, bueno, entre elas está pues, a historia da miña familia, que é unha das microhistorias de abusos e de represión de moitas outras historias que existen de abusos e represión ligadas ao Pazo de Meirás. E en algunhas visitas específicas que fixemos sobre represión en Meirás, bueno, contamos a historia da miña familia e dos labregos e labregas que sufriron pues, os abusos dun réximen que non tivo en conta máis que bueno, pues, pasar por riba os delitos de calquer persona para buscar outros beneficios ligados pues, ás elites económicas e sociais da Coruña que eran realmente os protagonistas dese expolio inicial, ¿no? E seguimos colaborando diariamente, bueno, diariamente, sempre que se nos solicita na asociación para organizar visitas específicas, ¿no? Meirás, un pazo para el caudillo, un libro que xa está en librerías, que xa se pode atopar, que xa se pode mercar, un libro, como dicía Lito ao principio, en castelán, porque a idea era chegar a máis puntos, evidentemente, e ten ese outro, que tamén recomendamos a súa lectura, evidentemente, Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, que dá orixe, quizáis, por decir de alguma maneira, a todo ese movimento que desemboca, de alguna maneira, na recuperación do Pazo de Meirás para o patrimonio público. Manuel Pérez Lorenzo, Lito, moitísimas grazas. A vos. Carlos Ladío, Carlos Aperta Grande tamén. Unha parte, moitas gracias a ti, Pablo. 12:26 minutos, facemos unha parada e seguimos.